Saudos, que tal como están, tal e como se prevía, o Concello aprobou de xeito inicial e condicionado a municipalización da Hora e do Guindastre. O visto bo chegou con sorpresa, xa que pese ás críticas reiteradas o BNG votou a favor. Así, Compostela Aberta contou co apoio dos nacionalistas, a abstención do PSOE e o voto en contra do PP. A municipalización do Servizo da Hora e o Guindastre recibiu o visto bo do Pleno na sesión ordinaria do mes de maio celebrada onte. Trátase da aprobación inicial dunha memoria que agora será sometida a exposición pública durante un mes. Traemos para aprobación inicial este documento. Entendemos que este documento está feito con todo rigor, examinando tal e como di a lei as distintas variantes, o que este goberno municipal non vai renunciar é a cumprir co seu programa electoral e que alá, cando sexa posible, donde sexa a xestión directa o máis eficiente, o máis ventaxoso para os cidadáns, intentará leválo adiante. O Goberno contou co apoio do BNG, que votou a favor desta municipalización, pola que a empresa municipal de transporte TUSA asumiría o servizo. Iso si, o Bloque aclara que apoia o proceso por ideoloxía e non porque crea que Compostela Aberta actuou ben, e por iso que presentarán alegacións. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego vai a votar a favor deste punto. E votaremos a favor non polo contido da memoria que se somete a consideración, ni moito menos pola xestión do Grupo de Goberno neste proceso. Farémolo exclusivamente por convicción ideolóxica. Farémolo a pesar de creer que non se fixeron as cousas ben no plano técnico e que se perdeu a oportunidade de facer un cambio radical no modelo de Hora en Santiago. Tampouco o PSOE ve de todo clara esta municipalización e tamén presentará alegacións para tratar o seu xuízo de introducir melloras. Así as cousas, os socialistas decidiron absterse na votación. Anuncio que o Grupo Municipal Socialista vai presentar alegacións á memoria no período de exposición pública, cuxo contido vai coincidir co expresado agora neste pleno. Señor alcalde, a súa proposta, a que trai a pleno hoxe, non é máis que un brindis ao sol, condicionado ao que diga a xustiza. Unha proposta que, lamentablemente, os funcionarios independentes deste Concello cuestionan xurídicamente. Sen algo coincide a oposición é en que non está claro o proceso para que o Concello asuma directamente o servizo da Hora e o Guindastre. Neste sentido, o PP optou por votar en contra. A externalización de servizos mediante encargos a empresas privadas é unha constante deste goberno que trata de disimular con este proceso sobre a asunción a toda costa da xestión directa da Hora e do Guindastre. O noso grupo non participa deste dobre linguaxe nin desa bipolarización. Nós participamos da filosofía das decisións reflexivas e fundamentadas na garantía do interese xeral. Aínda así, o proceso de municipalización está condicionado por un procedemento xudicial que podería adxudicar o servizo directamente a unha empresa ou ter cometido unha irregularidade á actual concesionaria. Así as cousas, o voceiro do BNG quixo hoxe afondar nos motivos do seu apoio á municipalización da Hora e do Guindastre, pese ás duras críticas vertidas ao proceso ao longo das últimas semanas. Rubén Cela insistiu, como onte no pleno, en que o seu voto favorable foi só por convicción ideolóxica. Foron moitas as críticas do BNG á xestión de Compostela Aberta ca municipalización da Hora e do Guindastre, pero onte os dous concelleiros do Bloque decidiron votar a favor do proceso. Hoxe, o voceiro Rubén Cela quixo aclarar o porqué da súa postura. O portavoz nacionalista aclarou que o seu apoio estivo sustentado nun convencemento ideolóxico. O noso é un voto favorable ao proceso de remunicipalización exclusivamente por unha convicción ideolóxica de fondo. O BNG aposta porque os servicios públicos se deben prestar sempre que se podan desde o público e, nese sentido, estaremos a favor deste proceso e de calquer outro que se nos plantexe de recuperar para a xestión directa servicios externalizados, mas non votamos favorablemente porque estivéramos nin de acordo co modelo escollido, que non o estamos, nin de acordo coa literalidade da memoria económica e técnica, que tampouco estamos, como así xa o temos explicitado, nin moito menos de como se desenvolveu este proceso.
Non entanto, Rubén Cela advirtelle o Goberno que de darse unha aprobación definitiva da municipalización do servizo, o seu voto estará condicionado. E máis, o voceiro nacionalista anunciou que o seu grupo presentará alegacións ao proceso. Ademais, o portavoz do Bloque lembra que isto non é unha victoria de Compostela Aberta, tendo en conta que o de onte foi unha aprobación inicial e condicionada pola sentenza xudicial que está a piques de chegar e que podería adxudicar o servizo a Doal, a empresa que recurriu o caso e que quedou segunda no concurso gañado por Setex Aparqui. En clave xudicial, hoxe noticia a nova imputación do exalcalde Gerardo Conderroa e do que fora concelleiro popular Albino Vázquez Aldrei. A investigación da xuíza Pilar de Lara está relacionada co financiamento do PP de Santiago. O titular do xulgado de instrucción número 1 de Lugo, Pilar de Lara, ven de citar en calidade de investigado o exalcalde compostelán Gerardo Conderroa e o exedil Albino Vázquez Aldrei, no marco das dilixencias abertas sobre as contas do PP de Santiago. Terán que declarar o vindeiro 20 de xuño para explicar a orixe de 27.000 euros que foron ingresados nas contas do partido na campaña electoral de 2011. Segundo os informes de vixiancia aduaneira, houbo ata 17 ingresos en efectivo dos que se descoñece a orixe. E como cada venres, hoxe celebrouse xunta de goberno. Na reunión completouse a recuperación das competencias de Jorge Duarte tralo arquivo do caso das sancións aos pubs. Así, o edil de Espazos Cidadáns volverá a estar fronte dos departamentos de licenzas e sancións. Ademais, o alcalde avanzou que a Escola Municipal de Música podería reubicarse na Escola de Altos Estudos Musicais, ubicada no Parque de Vista Alegre. A decisión final tomarase en xuño da man do Consorcio. O conflito da ubicación da Escola Municipal de Música podería ter os días contados e que hoxe o alcalde avanzou unha posible solución que pasaría por reubicar as instalacións na Escola de Altos Estudos Musicais que depende do Consorcio. Pois que daría en estes momentos a adopción do acordo por parte do Consorcio na Comisión Executiva de xuño, que é a seguinte, e previamente o estudio de campo tanto do Consorcio como do Concello. Evidentemente hai traballos previos. Estes 2 meses non só se buscou o plazo, sino estudiar que había compatibilidade. É unha zona céntrica, é un edificio noble, está na finca de Vista Alegre, está habilitado e había que ver que había primeiro compatibilidade de horarios. Sabedes que a Escola Municipal de Música é de tarde, a Escola de Altos Estudios Musicais opera de mañán en grupos moi reducidos e logo que reunía as condicións de espacios e técnicos, o espacio superior na Escola de Altos Estudios Musicales e non hai ningún parámetro que empeore, todos melloran. No tocante á Xunta de Goberno, tras coñecerse o arquivo da causa aberta contra Jorge Duarte por suposto trato de favor a locais de ocio nocturno, hoxe o Executivo deixaba sen efecto a delegación de competencias adquiridas por Xanduro mentres durou a investigación. Na reunión semanal do Goberno adxudicáronse varias obras de pavimentación do rural financiadas pola Deputación da Coruña. Ademais, aprobouse a convocatoria para a concesión de bolsas de comedor, actividades extraescolares e material escolar de cara ao curso que ven. Os interesados poderán solicitar as axudas nos vindeiros días, subvencións que suman 360.000 euros. Deporte, grupo Correo Gallego, banda man, e por iso que esta casa non poido deixar de convidar ao club tan querido na cidade como é o Santiago Futsal a visitar as súas instalacións da Costa Bella. Directiva, xogadores e corpo técnico quedaron sorprendidos co proceso que se leva a cabo ata que poden ler noticias sobre o seu propio equipo nas páxinas del Correo Gallego. Traballo, paixón e perseverancia son 3 premisas fundamentais para o bo funcionamento dun equipo deportivo. Un exemplo é o Santiago Futsal, que leva anos sobrevivindo ás adversidades e sendo un club moi querido na cidade. Todo un paralelismo co grupo Correo Gallego que non quixo deixar de convidar á directiva, corpo técnico e xogadores da entidade a visitar as súas instalacións da Costa Bella, onde conflúen a meirande parte dos departamentos da empresa. O percorrido comezou unindo o pasado e presente deste medio de comunicación. Pasado porque esta casa conserva máquinas como a linotipia que recordan o complicado e lento que era o proceso de impresión, mentres que a rotativa é símbolo do avance dos tempos cos que avanza tamén esta casa. Toda unha maquinaria e unha historia que entusiasmou os membros do Santiago Futsal que non deixaron de facer preguntas. As instalacións son moi modernas, a verdade, a gusto entrar neste edificio e ver realmente a tecnoloxía puntera que se utiliza para poder editar este periódico.
penso que, como en todos os campos, é indudable que hai que estar continuamente mellorando e modernizándose para poder seguir aí, tal e como está tamén o mundo da comunicación, que é un mundo que está en continuo cambio, non? As instalacións me parecen estupendas. Nas instalacións da Costa Vella non só se atopa o centro de impresión, tamén o centro de edición, cunha redacción ampla, aberta e luminosa, interconectada con outros departamentos e cos propios despachos da dirección. Dende estes ordenadores, cada xornalista inicia o que se converterá nunha nova nas páxinas del Correo Gallego. Un bo exemplo son as noticias que cada día se publican sobre o propio Santiago Futsal na sección de deportes. Estás vendo unha noticia do Santiago Futsal en el Correo Gallego, non sei se te imaginabas como era o proceso ata que a noticia se ve nas páxinas. Bueno, la verdad es que no me imaginaba que fuera pues unas instalaciones tan grandes, con tantas máquinas, con tanta gente trabajando, sí que lo podía suponer, pero bueno, la verdad es que aquí una vez visto todo y después de la visita que nos habéis hecho, pues impresiona, ¿no? Porque se ve que hay un trabajo grande detrás, que hay mucha gente pues viviendo y haciendo posible que el correo funcione, y la verdad que nosotros pues estamos muy orgullosos de que un periódico como El Correo pues que nos siga. Eu a verdade que non coñecía como funcionaba o tema de imprimir un periódico e toda a labor, que sabía que era laborioso, non? Que costaría o seu traballo, pero dende logo que foi unha experiencia moi boa coñecer de primeira mão pois como se leva o proceso, como é o proceso para imprimir un periódico, para publicalo e demais, e tuvemos a sorte pois de que nos lo explicaran de primeira mano e moi contentos por eso. Quizá iso das láminas sorprendeume, pensei que se facía despois de redactar, pensei que se imprimía directamente no papel. Non sabía o das láminas desas de aluminio, bueno, especie de aluminio, e sí que me sorprendeu porque non tiña nin idea, a verdade. O arquivo onde atopamos unha lanzadeira con capacidade para almacenar ata 30 toneladas de documentos mediante un complexo sistema informático, ou o deseño do edificio en sí, obra do arquitecto Pablo Costa. Foron outros puntos que deixaron moi boas sensacións entre tan especiais visitantes. Uns visitantes que teñen por obxectivo seguir avanzando, ou igual que esta empresa que veñen de coñecer máis a fondo. Máis cousas, a ONCE adica o seu cupón do vindeiro xoves ás nosas festas máis picheleiras, as da Ascensión. Serán 5,5 millóns de boletos os que se vendan en todo o Estado. Houbo moitos cupóns da ONCE adicados a Santiago ao longo dos anos, pero por primeira vez os boletos terán como protagonista as festas da Ascensión. Repartiránse 5,5 millóns de cupóns o vindeiro xoves, día grande dos festexos. Promocionar tamén de cara a todo o territorio estatal esta festividade, a segunda máis importante a Santiago, e o facemos ca nosa mellor tarxeta de presentación, a nosa tarxeta de presentación social, que é o noso cupón, verdad? O ano que ven a ONCE cumprirá 80 anos, e xa pois son moitísimas persoas as que ao longo da historia da ONCE pois contribuíron tamén con ese acto solidario que é a merca do noso produto para contribuir a esa labor social que fai a ONCE a súa fundación desde hai case 80 anos. E entendemos que é o mellor tributo para calquer tipo de acontecemento, de promoción dos valores culturais, artísticos, en este caso pois festivos tamén, dunha cidade como Santiago, non? A capital de Galicia. ONCE Galicia é das 5 axencias autonómicas máis importantes do Estado, con 2.100 persoas con discapacidade traballando a nivel galego e 700 puntos de venda. En Santiago, a súa área de influencia son preto de 200 os traballadores da ONCE e 50 os puntos de venda onde poderemos atopar este cupón tan especial. Imos agora ata a Universidade porque xa arrancou a cuarta edición do proxecto Todo Cosmos. Trátase dunha iniciativa que ten como obxectivo levar a astronomía a toda Galicia e que conta co apoio da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía. Todo Cosmos é un proxecto da Universidade de Santiago que conta co apoio da Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía e que vai xa pola súa cuarta edición. A filosofía deste programa non é outra que levar a astronomía a toda Galicia e por iso actualmente xa son moitos os concellos que participan no programa. Estes 4 anos, estes 3 anos e o que ven, pois temos feito actividades en moitísimos concellos. Comenzamos sendo 5 os concellos participantes, logo pasamos a 7, logo pasamos a 12, logo nos foron pedindo, o ano pasado xa foron en 22 concellos. Foron máis de 100 actividades realizadas en 22 concellos.
A Fundación Española para a Ciencia e a Tecnoloxía outorgoulle a este proxecto a consideración oficial de práctica innovadora en cultura científica por ter levado actividades para todos os públicos a centros educativos, comunidades terapéuticas, centros penitenciarios, rúas e prazas. Ademais, o programa inclúe a recepción de visitas e sesións de observación na sede do Observatorio Astronómico da USC. No caso de Santiago, as visitas dos colexios xa comezaron. O resto de iniciativas arrancan este mesmo sábado cunha sesión de observación nocturna en Porto do Son, a que lle seguirán outra en Carballo 30 de maio e en Rois o 10 de xuño. Labirintos líricos é o nome da intervención artística que recolle a Praza da Quintana que poderemos ver ata o vindeiro domingo. A obra está composta por 15 prismas nos que podemos ver versos dos poetas locais das diferentes cidades patrimonio. No caso de Santiago, o verso pertence a María do Cebreiro. O Grupo de Cidades Patrimonio da Humanidade está a desenvolver polas 15 cidades que forman parte do grupo un proxecto chamado Labirintos Líricos. Trátase dunha instalación artística conformada por 15 prismas que recollen cada un deles un verso dun poema dun autor destacado da cidade na que se asenta. Hoxe a intervención artística chegaba ata a Praza da Quintana e mostraba un verso da poetisa María do Cebreiro. O responsable da montaxe da obra, Pablo García, explicaba o obxectivo destes 15 prismas. Cuando lo concebimos tratábamos de, al principio íbamos pensando un verso adecuado para cada ciudad, hasta que nos dimos cuenta que cada verso que elegíamos al final siempre hablaban de la memoria, hablaban del presente, hablaban del futuro, hablaban del tiempo, ¿no? Entonces nos dio pie a repensar el proyecto para armarlo de forma que hubiese una voz conjunta para las ciudades, que formasen no ya una selección de versos, sino que formasen un poema, ¿no? A obra poderá verse na Quintana ata o vindeiro domingo e despois seguirá a súa andaina por Salamanca. Parece que de cara a fin de semana vai mellorar o tempo, cunha suba importante das temperaturas. Contámoslle de seguido da man de Meteo Galicia. O sábado espéranse néboas matinais no interior que deixarán paso a ceos pouco anubrados, con nubes de tipo alto. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios e as máximas ascenderán. O vento será frouxo de compoñente sur nas primeiras horas e virará a norte co avance do día. O domingo os ceos presentarán nubes de tipo medio e alto en xeral. Pola tarde medrarán nubes de evolución no interior que deixarán algún chubasco illado e ocasional. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán frouxos de dirección variable. O luns teremos ceos anubrados durante a mañá e despois iránse abrindo claros que deixarán o ceo moi aberto pola tarde no interior. As temperaturas experimentarán un moderado descenso por mor da entrada de aire frío dende o Atlántico. Os ventos serán frouxos de compoñente oeste. O sábado en Compostela despertaremos con bancos de néboas e xa pola tarde rexistraránse nubes altas. As temperaturas máximas ascenderán e as mínimas manteránse. O domingo os ceos permanecerán anubrados dende as primeiras horas da mañá. As temperaturas máximas subirán ata os 26 graus e as mínimas ata os 14. O luns amenceremos con ceos anubrados e xa cara tarde irán aparecendo claros. As temperaturas máximas descenderán ata os 23 graus e as mínimas ata os 11. O vento soprará feble do oeste. Toca agora botarlle unha ollada a nosa axenda cultural na que lles achegamos algunhas propostas interesantes para o seu tempo de lecer.
Isto foi todo pola nosa parte, non se movan que agora chega o preguntoiro. Hoxe Silvia Castiñeiras recibe a Gustavo García Dieste, director de Tic Tac Teatro. Nos volvemos o luns, que pasen unha feliz xornada e unha boa fin de semana.